A Xunta incrementa un 9,2% os orzamentos de emprego e igualdade que se sitúan nos 380 millóns de euros. A Conselleira de Emprego e Igualdade, María Jesús Lorenzana, visitou o Centro de Novas Tecnologías de Galicia, onde resaltou que os presupostos da Xunta para 2022 suporán unhas subas sin precedentes de máis do 50% en formación para o emprego. Deste xeito, os orzamentos chegan aos 380 millóns de euros, cunha aposta importante na formación dos traballadores para cubrir as prazas máis demandadas do mercado laboral. Este crecemento deste ano 2022 se suma ao orzamento do ano o crecemento do ano 2021 de xeito que dende que comezou a legislatura os orzamentos de emprego e igualdade suman ou crecen máis dun 50%. E o ano pasado tiñamos 150 millóns de euros no orzamento, temos agora 380 millóns de euros para políticas de emprego e para políticas de igualdade. Destacamos sobre todo esa aposta pola formación polo emprego na dirección xeral de formación. Crecemos máis dun 50%. Isto nos vai permitir poner en marcha programas clave para Galicia como vai ser a nova asenda de capacidades para o emprego que presentaremos na cidade da Coruña o próximo 9 de novembro. Se trata dun gran pacto pola formación entre todos os asentes sociais, económicos, empresarios e autónomos entidades o terceiro sector e o goberno galego, onde pretendemos analizar as necesidades formativas que teñen as empresas respecto dos traballos que efectivamente están agora mesmo ofertados no mercado laboral para que precisamente os traballadores se formen nesas materias, nesas cualificacións que necesita o tecido productivo galego. Continua. A xunta abogará pola loita contra a violencia de xénero que sobe un 20% no proxecto dos orzamentos e polo emprendemento femenino a través do programa EMEGA que tamén subirá a súa dotación outro 20%. Como dicía tamén Medran, as políticas de igualdade na Xunta, máis dun 14%, suben os orzamentos na parte da Secretaría Xeral de Igualdade. Crecemos un 20% no que se refire ás políticas e os programas de loita contra a violencia de xénero e crecemos tamén un 20% que se suma ao orzamento xa incrementado do programa Emega, que é un programa importantísimo de emprendemento feminino e que ademais fomenta a contratación de mulleres por mulleres emprendedoras. Por lo tanto, entre Tendemos uns orzamentos expansivos en emprego, expansivos en igualdade, que medran máis da media do conxunto eh, dos orzamentos eh, da Xunta de Galicia. E que... Lorenzana visitou o Centro de Novas Tecnologías de Galicia, que é un centro propio da Consellería de Emprego e Igualdade especializado na formación en tecnoloxía e metodoloxías avanzadas. Imparte cursos de desenvolvemento en linguaxes de programación, ciberseguridade e computación na nube. Durante o ano académico 2020-2021, o centro contou cun investimento de 535.000 euros cos que se impartiron máis de 2.300 horas de formación cunha oferta de 830 prazas.